Conquistou onte a segunda bandeira de traíñas feminina Rianxeira. Con esta vitoria, as remeiras de Cabo póñense primeiras na clasificación. As remeiras de Cabo da Cruz conquistaron onte a segunda bandeira de traíñas feminina Rianxeira. As pupilas de Javi Lago remaban na casa e sentiron o apoio da Marea Vermella. Cabo dominou a regata para volver á primeira posición da clasificación da Liga Feminina que perderan o sábado en favor de Chapela. Na regata de onte, as anfitrioas impuxéronse con claridade, rematando con 6 segundos de vantaxe con respecto ás de Chapela. Coas terceiras clasificadas, a diferencia foi máis abultada, de 30 segundos, que separaron a traíña de Cabo da de Salgado Perillo. Tirán entrou en cuarta posición, Rianxo en quinta, Ribeira en sexta, Mugardos en sétima e Puebla na oitava. As remeiras de Cabo da Cruz recibiron a bandeira de mans de Margarita Hermo, directora de Relacións Institucionais de Gealsa. Esta foi a terceira xornada do campeonato feminino. Cabo lidera a clasificación cun punto de vantaxe sobre Chapela.